4 anos tive un accidente. Miña nai ia conducindo, perdí moita sangue. O día en que houve 80 mortes e moitos feridos na miña cidade por un accidente de tren, eu decidín doar sangue. O meu pai faleceu o ano pasado. Estou orgullosa del. Decidiu que a vida de outra persona non rematara. Eu só son un neno. Non estou nunha situación crítica, pero podería estalo, e ti tamén. Grazas a Ren, aínda que non sepa quen, estou aquí. Ainda que eu o necesitei, non precisas un motivo para doar. Meu pai donou o seu corpo para alguén como ti. Doar é gratis, a vida dunha persoa non se compra. Eu o necesitei. Moitas desas persoas o necesitaron. Eu non o necesitei. Eu tampouco, pero quen sabe, ao mellor o necesitarei. Queres doar o teu corpo, órganos ou tecidos? Se queres facerte doador, podes facelo a través da internet. Ou chamando o teléfono da Oficina de Coordinación de Transplantes de Galicia. É a única alternativa para que moitas persoas sigan vivindo. E ti? E ti, Doas vida? Doa a vida. doa a vida. Doa vida. Doa a vida.